Moodle permítenos crear glosarios. Un glosario é unha recopilación de definicións de termos relacionados cun determinado tema. Esta relación de termos pode ser creada ben polo profesor ou pode ser creada como unha actividade de traballo en clase onde todos os alumnos participarían. Imos ver cun exemplo como se leva a cabo a creación dun glosario. Imos, antes de nada, á nosa roda dentada para poder activar a edición. O bloque que corresponda é, como sempre, engadir unha actividade ou un recurso. Temos que buscar, aquí está, a actividade glosario e imos establecer unha configuración básica. Nome do glosario? Pois, por exemplo, glosario de informática. Unha pequena descrición. Dicionario para termos de informática. Presento a descrición para que a poida ver todo o alumnado. Que tipo de glosario é o que estou a crear? Temos dous tipos diferentes. Por un lado, un glosario principal sería aquel que crea o profesor cos termos máis importantes. Só pode haber un glosario principal por curso. E por outro lado temos un glosario secundario, que sería aquel que ten unha relación de definicións sobre un determinado tema, podendo haber tantos glosarios secundarios como sexa necesario, e crearíase en grupo, en clase. No noso caso, un glosario secundario. Como se van a comportar as entradas neste glosario? Pois, por un lado, o aprobado predeterminado fai referencia ao seguinte: o alumno introduce a definición dun termo e ese termo vai a estar visible para o resto de compañeiros cando o profesor o supervise. Entón, aprobado predeterminado, eu indicaríalle que non. Ata que eu non supervise ese texto, esa definición, non vai a estar disponible para o resto de compañeiros, por se houber algún tipo de erro. Vou a permitir ao alumno que modifique a entrada que estivo a crear? Pois podolle indicar que sí. Permitir entradas duplicadas? Non. Eu para unha mesma, por exemplo, para unha mesma palabra, para un mesmo termo, non vou a permitir que existan distintas definicións. Un pouco máis abaixo tería que establecer en apariencia como quero que saia o noso glosario. Entón, imos a indicar completo con autor e despois vemos como saldría. Cantas entradas quero por páxina, cantas definicións vou a indicar, pois, por exemplo, 5, porque poden existir definicións que sean moi extensas e queroas todas dentro da mesma páxina. Permitir unha previsualización antes de que se vai a imprimir? Sí. Puntuación. Se o glosario fora avaliado, aquí indicaríalle como avaliaría ese glosario. E logo temos aquí o resto de axustes, igual que para calquera outra actividade que temos feita xa en Moodle. Gardo e volvo ao curso. Teríamos creado o noso glosario e agora temos a un alumno. Actualizo a súa aula e ten aquí abaixo o glosario de informática que acabamos de crear. El quere facer a definición dun termo. Pincha no glosario, agora mesmo non temos ningún todavía, engadir un novo artigo. Pois, por exemplo, vai facer a definición de byte. Definición, pois, grupo de 8 bits. Representa un carácter. Palabras clave. Pois, por exemplo, este concepto vai a poder ser buscado ben por byte, ben por octeto. Pondría as posibles palabras polas que tamén se pode buscar no dicionario en columna. Se necesito, podo adxuntar algún tipo de arquivo e gardo os cambios. Bien, o alumno fixo unha primeira introdución dun termo. Imos supoñer que fai outro. Engadir un novo bloque. El vai a definir o que é, neste caso, o hardware. Conxunto de elementos físicos dun equipo informático. Vale? Palabra clave. Pois pode buscalo tamén por elemento físico
componente material, tangible, perdón, aquí temos unha pequeniña falta, material, tangible, gardo os cambios. Vale, así seguiría introducindo todos os conceptos que foran necesarios. Imos agora ao panel do profesor. Vou actualizar. Entón, entramos ao glosario. E vemos aquí que teño dous termos pendentes de ser revisados. Fago clic e vería a definición que acaba de meter fai un pouco o alumno. Eu vexo que sería o termo, quen introduciu e en que momento se fixo esa definición. Aquí teño a definición e posibles palabras polas que se podría facer a búsqueda. Se isto está todo correcto, daríalle a aprobado. Se está mal, temos aquí a papeleira onde podría eliminalo. E se tivera que facer algún tipo de cambio, temos aquí na roda dentada para poder facer a edición do termo. Pois, por exemplo, cambiarlle as palabras clave ou corrixir algo na definición. Imos supoñer que está ben. Doulle a aprobada, correcta, e a de hardware o mesmo. Está perfecta, non hai ningún tipo de problema. Listo. Volveríamos ao noso curso e dentro do glosario de informática xa teríamos metidos algún termo. Como os busco? Pois, por exemplo, pincho na B e vería todos os termos que teño por esta inicial. Pincho na H e vería os termos. Do mesmo xeito que os miro por alfabeto, se houbera creado categorías, tamén os podría mirar en función da categoría na que está englobado o termo, ou ben por data de creación ou por autor. Por exemplo, eu vexo que o alumno proba fixo estas dúas entradas. E con isto temos creado un glosario e vemos como sería a introdución e a aprobación por parte do profesor das diferentes definicións que fagan os alumnos.